O Clúster de Turismo de Galicia aproveitou a súa presenza hoxe en Fitur para presentar o programa Simada, unha ferramenta para monitorización e análise de datos de ocupación, previsión ou prezos que a entidade pon a disposición das empresas de aloxamento. Trátase dunha novidosa proposta promovida pola entidade, con afán de continuidade, que conta co financiamento da Xunta de Galicia a través da Axencia de Turismo de Galicia, en colaboración coas asociacións integradas, a que pode acollerse de xeito gratuito calquera empresa do sector que o desexe. O sector e os empresarios, os establecementos, o que teñen que ter en conta é de que esa ferramenta tamén lles vai axudar a eles, non solamente é para ter datos a nivel de estrategia ou de facer promoción a nivel Galicia, sino que para o propio establecemento lle vai a valer para tomar moitas decisións en moitos sentidos de precios, de ver como está os establecementos de alrededor, ver como está o territorio, ver como se está comportando o turismo na súa contorna. Por lo tanto, o que invitamos é a que a todos os establecementos se unan, temos información na nosa página web, pero se poden poñer en contacto co clúster para o que precisen neste sentido. O Simada permitirá poder monitorizar datos de apertura de establecementos, capacidade disponible, contratación, fixación de prezos, datos de ocupación, pero tamén moito máis. E van a ter a ventaxa tamén de que eles van a recibir os seus datos, o sea, tamén lle van a valer os propios establecementos os datos para tomar decisións de precios ou de estrategias, non? A final é unha ferramenta que o que busca é a rentabilidade do sector, algo polo que estamos traballando, é algo que está dentro do plan estratégico de Galicia 2024-2030. O obxectivo é ofrecer de primeira man información sobre as reservas e prezos dos diferentes establecementos de aloxamento para poder así adoptar as mellores decisións no ámbito empresarial. En definitiva, unha ferramenta estratégica para potenciar a rendabilidade e competitividade das empresas do sector.